produto que traemos hoxe é roubado. Si, Robertiño, coámonos no teu armario e collemos unha das túas chaquetas favoritas. Unha prenda estilosa, con moita historia enriba e que saiu de festa case tanto como a mochila de Pocholo. Se queres levar a chaqueta de Roberto para a túa casa, só terás que dicirnos cal é o seu prezo xusto. No, pero é unha como a miña. No, como a túa non. É a túa. No. Non é como a túa, no. De feito, mira. É a chaqueta de Roberto. Non é como a túa, No, pero é unha igual. No, é a túa. É a túa. Aí a tes. A única chaqueta que lle teño cariño. Pois...